Imos coa información deportiva. En Boiro, o campo de Barraña viviu o sábado unha tarde de fútbol e emoción. As lendas do Real Madrid impuxeron a súa calidade fronte aos amigos do C de Boiro, nun encontro solidario e cheo de nostalgia que rematou cun claro 1-4 para os madrileños. Nin a cheiva nin o vento puideron coa ilusión. Máis de 1.300 aficionados encheron as bancadas do Barraña para ver de preto as estrelas que fixeron historia no Real Madrid. Antes de comezar un momento especial, o homenaxe a Jesús Alonso con entrega de flores á súa familia e unha gran ovación de todo o estadio. No terreo de xogo, as lendas impuxeron o seu oficio. O primeiro gol chegou cedo, obra de Núñez tras unha asistencia de Toni Moral. Pouco despois, a Mavisca ampliaba a vantaxe dende o punto de penalti. O descanso foi outra festa, autógrafos, fotografías e sorrisos. O exseleccionador José Antonio Camacho foi un dos máis buscados polos nenos. Na segunda metade, o equipo beirense deuno todo. Manu Barreiro, Saro e Juanito puxeron en apuros a defensa madridista, pero Iván Pérez e Barral ampliaron a vantaxe visitante. Con todo, os locais seguiron tendo alternativas. A media hora de xogo, os amigos do C de Boiro encontraron o premio cun penalti de Manu Barreiro, que puido amagar para sacar un tiro axustado ao pau que batiu a casilla. O 1-4 definitivo chegou de novo da man de Iván Pérez, quen subiu o 4 o marcador a favor do equipo merengue, dándolles así a vitoria ás lendas do Real Madrid. Novas xornadas na terceira federación, o Boiro logrou alcanzar o empate de 1-1 contra o Cambados, nun encontro no que a igualdade predominou todo o partido, mentres que o club de Noia conseguiu sumar unha importante vitoria de 1-0 contra o Viveiro. Na terceira federación, o Boiro logrou rescatar un punto no desconto fronte a un combativo Cambados. Un potente disparo de Zores tras un pase de Landín fixo o 1-1 definitivo no tempo engadido e evitou a derrota dos barbanceses. O encontro estivo moi igualado, cun Cambados que se adiantou na segunda metade cun tanto de Arón aos 58 minutos. O Boiro tivo que remar ata o final para sumar un empate que sabe a pouco pero que lle permite seguir sumando puntos. Pola súa parte, o Noia sumou unha importante vitoria a domicilio en Viveiro. O conxunto barbancés mantense así na zona tranquila da clasificación con 3 puntos máis, consolidando unha boa xornada da tempada. Con estes resultados, ambos equipos manteñen as súas opcións intactas nesta primeira parte da tempada, coa mirada posta en afianzar posicións na clasificación e loitar polos postos altos. Na vindeira xornada, o Boiro verase cara a cara contra o Céltiga, mentres que o Noia buscará reencontrarse coa vitoria co enfrontamento contra o Atlético Arteixo.